Moi ben, a nosa dúas relatoras a seguir pertencen o potente grupo de investigación da Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña sobre migracións, chamado ESOMI, e temos aquí dúas xeracións de ESOMitas, digamos. En primeiro lugar, Antía Pérez Caramés, a miña esquerda, xeográficamente falando. Antía non precisa moita presentación, como é sabido, profesora titular, o contratado doutora, non sei agora mesmo, pero da Universidade da Coruña, Facultade de Socioloxía, onde desempeñou, non sei se segue desempeñar tamén o posto de xefe e directora de departamento. Deixeira, afortunadamente. Pois entón, foi directora de departamento, felicito a tanto polo seu labor pasado como sobre todo porque xa pasou. Ten traballado sobre diversos aspectos das migracións galegas a Europa, países como Francia, que foi o país onde eu a coñecín, por certo, hai como 20 anos, ali na estación de metro de Cité Universitaire, daquela era unha nova doutoranda, un pouco tamén, non tan novo xa, pero bueno, máis novo, profesor de Historia Contemporánea, non estadía en París, dende aquela pois, seguimos en contacto, os seus traballos despois diversificáronse, nos últimos tempos adícase tamén ao estudo das novas migracións en comparanza, en perspectiva comparada, comparando novas migracións galegas e españolas en diversos puntos de destino. Sandra López Pereiro, pertenza de Radeira Xeración de ESOMitas, estudou na Facultade de Socioloxía da UDC, onde está a realizar a súa tese de doutoramento sobre emigracións recentes do Estado español, baixo a supervisión de Antía Pérez Caramés. No marco desta investigación, pois, ela desempeñou estadías en diversos centros de estudos, o Centro de Estudos de Xénero e Feministas, o CIS, ou Malmo Institute for Studies on Migration. Bueno, sen máis, deixo esa palabra. Vale, pois nos imos a falar un pouco en xeral de tres casos, de Alemanha, Francia e Reino Unido. O que imos a contar está un pouco en relación con outras cousas que se falaron, alguna parte de introducción e incluso redundante. Así que, bueno, desculpas por algúns datos e algúnas cuestións que se repiten. Vou facer como a primeira parte de introducción e contexto, logo Antía vai afondar nos resultados do traballo. O que traemos aquí sae dunha investigación da que Antía é investigadora principal, en a que eu participei na última parte, que se titula A nova emigración desde España, perfis e estrategias de mobilidade e activismo político transnacional. En fin, un pouco os obxectivos que nos marcamos son análise sociodemográfica dos fluxos da emigración e un pouco a indagación socioestrutural en torno a motivacións, proxecto migratorio, estrategia de mobilidade, incorporación sociolaboral, asociacionismo e activismo político transnacional. E para iso utilizouse unha etnografía multisituada, etnografía virtual. Hai unha mostra específica dentro de todo ese marco da investigación de 14 entrevistas a persoas galegas, porque a investigación en xeral está focalizada en persoas de todo o Estado. Bueno, para contextualizar un pouco, hai que falar das cousas que xa se comentaron anteriormente. Contexto desta nova vaga migratoria. Por suposto, é superimportante a chegada da crise, que fai mudar as tendencias migratorias porque fai mudar o contexto sociolaboral e socioeconómico. Isto prodúcese nun plano do máis literal e obvio, é dicir, nun desemprego bastante forte que ataca especialmente a poboación moza, pero tamén en consecuencias un pouco máis profundas e máis alá que non son tan medibles con datos como a precariedade, o empeoramento das condicións laborais e ese tipo de cousas. Dentro dese contexto, o cambio nas tendencias migratorias, o comezo da activación das saídas cara ao estranxeiro, atrae bastante a atención da opinión pública,
e vanse xerando diferentes relatos alrededor deles. Recordaredes, xa se comentou aquí, os relatos dos xoves aventureiros, o eufemismo de mobilidade exterior. Ese tipo de relatos parecen, de alguna maneira, querer desvincular as saídas de persoas dende o Estado do contexto socioeconómico ou sociolaboral. O tempo que eses relatos medran nunha parte da opinión pública ou máis ben da opinión política, hai uns contrarrelatos que desafían iso e aí é onde nacen moitos dos colectivos dos que levamos falado dende onte, o máis importante, Marea Granate, que inciden en ideas como que, bueno, que non nos vamos, nos echan, e que de alguna maneira chaman atención sobre a expulsión que están sufrindo as persoas que están fora. Dentro destes relatos hai cousas que son certas en xeral, pero o que cabe destacar é que cando se investiga este tipo de migración resultan un tanto simplistas en comparación coa complexidade da realidade, non? Por suposto, non se pode desvincular a saída de persoas do Estado do contexto socioeconómico e sociolaboral, pero sí que é certo que tamén hai algunhas cuestións como a mobilidade ou o desexo de coñecer outras realidades. Por outra banda, tamén os relatos activistas que de alguna maneira reivindican a fuga de cerebros e a problemática da emigración formada poñen moitísimo o acento nas persoas que emigran da emigración formada e das persoas que emigran con nacionalidade e lugar de nacemento de España. A realidade é máis complicada que iso. Vale, aquí vemos as cifras das saídas. Estas son esta é a evolución das saídas cara ao estranxeiro dende 2008 a 2020. Son as saídas cada ano, entón tampouco é pouca cousa. Son uns números xa decentes. Pero que pasa? Que dentro de todas estas cifras incluen diferentes fenómenos non sempre fáciles de distinguir polo que a estadística nos permite. Que incluen estas cifras? Incluen reimigración. Persoas que chegaron a España de outros países que reimigran, sobre todo a partir da crise, a outros destinos máis atractivos. Ás veces, aproveitando a circunstancia de ter adquirido nacionalidade española. Hai retorno. Retorno de toda a emigración que se recibiu antes da chegada da crise. Retorno aos seus lugares de orixe. E logo tamén existe esa emigración autóctona que, de alguna maneira, é a protagonista dos relatos. E ademais destes tres elementos, as cifras conteñen un cuarto elemento, que é o infrarrexistro. Xa se falou antes, é un tema que levamos comentado longo e tendido, pero bueno, non se rexistran todas as saídas por diferentes circunstancias, porque o proceso non é exactamente sinxelo e tampouco ofrece ningunha vantaxe para as persoas que realizan e ás veces incluso o contrario. Aquí podemos ver un poquinho o reparto deses perfis. A reemigración e o retorno están xuntos porque é bastante complicado distinguilos e tampouco é o que nos acaba de interesar. E aquí vemos que esta parte de clariña é a emigración autóctona. Entón, de todas as saídas que temos, hai que entender que esta emigración autóctona, que de alguna maneira é a que é a protagonista dos relatos da prensa e a que lle prestamos máis atención, é unha parte minoritaria. Ainda así, a súa existencia non é pouca cousa, tamén merece atención, pero bueno, é importante poñela en contexto. Sobre o cuarto componente desas cifras, o infrarrexistro e outros problemas, os datos máis completos que temos pertencen á estatística de variacións residenciais, que se basean nas altas e baixas do padrón, e á hora de etiquetar unha saída, sucede iso, que as propias persoas teñen que causar a súa baixa consular. A parte de ese infrarrexistro, tampouco temos unha información moi detallada. Moitas veces, cando eu falo de que estou estudando e así, a xente como que me pide cifras ou cuestións. Acabamos de ver na palestra de María que ela tivo que facer a súa propia enquisa como para ter certos datos de formación. Pois
na enquisa de variacións residenciais non contén información dese tipo, aínda que a moita xente poida sorprender. Entón, se queremos ter información máis alá da sociodemografía básica, non podemos recorrer a ese tipo de fontes. En esas fontes non nos dan as respostas ás preguntas que o mellor máis nos inquedan. Entón, que podemos facer cos datos? Pues non hai que tomalos de maneira literal, pero sí son unha boa referencia. Sí que nos serven para contextualizar e sí que nos serven para identificar tendencias, para ver que cousas están mudando. Pero, de alguna maneira, tampouco temos que pensar que os números que estamos vendo son reais e literais. Poden ser moito máis altos. De feito, hai algúns estudos sobre canto podemos chegar a infraestimar. Algúns indican que podría ser multiplicado por 2. Incluso algúns matemáticos que intentan facer modelos de corrección daban factores de corrección bastante elevados para o caso español. Pero bueno, sabendo todo isto, vamos un poquinho aos datos máis polo miúdo. A onde marcha a migración autóctona galega? Estes son os 5 destinos que presentan maiores saídas. Aquí podes ver a evolución nos últimos anos. Predomina Suiza, seguida de Reino Unido, Estados Unidos, Alemania, e logo aparece por aí Venezuela, que ten pinta de estar máis relacionado con outro tipo de movimentos. Aquí vemos tamén como parece que os anos posteriores da crise teñen unha influencia bastante grande sobre o movimento cara a Suiza, tamén cara a Reino Unido, Alemania, pero que quizáis afectan menos a outro tipo de movimentos. Centrándonos un poquinho na Unión Europea, aínda redundando, entran outros países como Francia e Portugal. Hai que destacar que as fortes saídas que hai cara a Suiza son unha particularidade galega. Suiza é o primeiro indiscutible para Galicia, pero esta realidade non se dá no resto de España. Contrariamente, Francia presenta unhas cifras bastante, bueno, ten unha importancia máis reducida. Tamén outra cousa que nos permiten ver as cifras son as saídas segundo sexo. A emigración é un fenómeno tradicionalmente masculinizado, polo tanto, que haxa xa cifras onde as mulleres achegan aos homens, pois é un cambio na realidade migratoria bastante forte. Pero aínda así vemos que seguen a predominar os homes e que incluso esa predominancia parece que se estreita durante a intensificación que aumenta, perdón, durante a intensificación de saídas que se produce coa crise. En canto a idades, estes son os grupos de idade do que poderíamos etiquetar como esas novas emigracións. O grupo máis novo parece, bueno, non ten un peso moi grande e parece que non é sensible aos cambios cíclicos e aos cambios de crise, probablemente porque esas saídas están máis vencelladas a cuestións formativas, etc. Vemos que o grupo máis numeroso, situado entre 25 e 34 anos, é que hai un ascenso uns anos despois da crise, e que comezaba a descender. Vemos que en 2019 parece que hai un pico, non está todo claro que pasou aquí, se houve un aumento, pero creemos que se pode deber ao retraso do rexistro de persoas que estaban en Reino Unido e que ante a inminencia do Brexit finalmente se rexistraron. E agora, utilizando un pouco en conxunto estas dúas variables, podemos ver a diferencia de reparto de idades entre mulleres e homens. Aquí as cifras xa son moi pequenas, entón, bueno, non permite unha análise tan fina e quizás son un pouco máis ruidosas, pero vemos que a tendencia da xeración máis pequena se mantén, pero parece que no caso das mulleres predomina máis a idade entre 25 e 34 anos a hora de sair. Parece que as saídas dos homes son... As saídas dos homens se realizan tamén en unhas idades máis tardías, mentras que as das mulleres están máis circunscritas a esas idades intermedias. E nada, un poquinho
vista esta parte de contextualización, dou paso a Antía, que vos vai contar a parte cualitativa do proxecto e que atoparon no campo a, entrevistando a galegos que están en Alemania, Reino Unido e Francia. Presentando polo menos dous dos elementos que abordamos nas entrevistas. A verdade é que había que facer unha selección, non? De todo o que se lles preguntou, houve entrevistas ata de tres horas, así que imos concentrarnos en dous elementos que para min son fundamentais en certo modo para complexizar, non, o relato que prevalece sobre a emigración autóctona galega, non? E despois de que Sandra nos presentara, dicir, un dos primeiros mitos que se nos derrumban, que a emigración galega ten, entre moitas aspas, moi pouco de autóctona. Ten moito de galega, porque sae de aquí, pero ten moi pouco de autóctona, non? Porque predomina o retorno de inmigrantes e as migracións sucesivas ou a reemigración de inmigrantes de inmigrantes estranxeiros, refírome, estranxeiras, a outros países. Pero ainda focándonos só no que é migración autóctona, unha das cuestións máis pervasivas non era esa vinculación coa crise, e aí sí que nos serviron moitos traballos e a conferencia tamén de onte de Susan, non? Con esa complexización da relación na expresión das motivacións coa crise, non? Tamén queríamos resaltar, non, unha particularidade que sí que nos atopamos no caso da emigración galega en relación coa dos outros territorios, que é a posesión dun capital migratorio moito máis amplo. E en que medida eso tamén complexizaba as decisións de emigrar e tamén a escolla do destino, que suen ir en paralelo, non? Aí sí que distinguimos, e era moi frecuente que prácticamente todas as persoas galegas que entrevistábamos contaran con familiares con vivencias migratorias en vagas previas, principalmente na vaga europea e en algún caso nos últimas saídas cara a Venezuela. Normalmente se trataba de familiares xa distantes. Non atopamos ningún caso, e isto obviamente pode ser unha cuestión, non, do mostreo cualitativo, que nunca ten un carácter representativo estatísticamente, non? Pero eran familiares xa un pouco máis distantes, unha tía en Londres, un tío, un avó en Venezuela, xa era unha vivencia e unha experiencia migratoria que non ficaba xa tan cerca, sobre todo tan cerca xeracionalmente, porque temos que ter en conta que son persoas novas e que para formarse unha idea compartida recurres antes a unha persoa da túa xeración que da xeración dos teus pais ou da túa nai, porque a consideras moito máis distante no tempo. E, polo tanto, isto exerce unha influencia. Efectivamente, dan un capital migratorio e favorecen unha certa idea, non, de que dunha certa cultura migratoria, tal e como podemos entender nos estudos migratorios, pero non constitúen un referente para a propia migración. O que sí que fan é consolidar a idea de que a migración é unha opción, entre outras, para solucionar algún problema nas súas vidas, non? Por que? Porque xa o foi para outras persoas na súa familia. E isto é importante, non? Porque é unha maneira de considerar previas experiencias migratorias na familia como capital migratorio, sí, pero con matices. Axuda a consolidar esa idea de que emigrar é unha opción, pero non constitúe un referente para a propia migración no sentido de proporcionar contactos directos nin de proporcionar información sobre o país de destino. En ese sentido non ten tanta influencia. Agora, cando se teñen familiares con certa proximidade xeracional e experiencia migratoria recente ou mesmo contemporánea, non, o seu propio proceso, falemos de irmáns e irmás ou de primos primas, un pouco este nivel, máis ou menos un pouco en paralelo de xeración, aí temos outro tipo de influencia. Non temos unha influencia de achegar información directa que sí se considera e que sí que se considera un referente, porque estamos falando na mesma longitude de onda, porque tes a miña idade, entón considero unha persoa que sí que me vai a dar información valiosa e mesmo poden proporcionar un certo acompañamento nunha primeira incursión, non? Influen na escolla do destino, sobre todo influyen á hora de decantarse por un destino ou descartar outros destinos, e son consideradas fontes fiables frente a xeracións previas que xa consideran como me estás contando unha batallita de túa emigración que non tiene nada que ver co que estou facendo eu, non? Sea un pouco a consideración. Polo tanto, eu creo que tamén unha primeira conclusión que obtemos, non, desta posesión de capital migratorio de emigración galega que non atopamos, non, coa xente que sae de outros territorios de Estado, é a necesidade de complexizar o que entendemos por capital migratorio e por cultura migratoria, digamos, familiar, non, e do propio país, non, porque hai que asentala e hai que ver en que se concreta, non? Ben, outra cuestión é que
toda esta xente galega que marcha, eu atrevería a decir casi todas as persoas que entrevistamos do Estado, ten experiencia previa, ou ben de migración, ou vamos a decir de mobilidade, si mantemos un pouco ese criterio de un ano, non? De residencia no estranxeiro. Obviamente aquí temos un impacto da creación dun espacio de libre circulación no ámbito europeo, pero tamén temos que falar un pouco desa especie de fío conductor que mencionaba Marina antes, non? Da articulación entre os marcos legais de oportunidade ou de incentivo á saída e a propia axencia migratoria. É dicir, levamos décadas no seo da Unión Europea metendo investimento público en que a xente emigre. Lle chamamos internacionalización. Pero levamos décadas gastando en bolsas Erasmus, bolsas Leonardo, bolsas para aprender idiomas no estranxeiro. Non pasa nada, é dicir, non se nos caen os anéis por decir que estamos favorecendo a emigración, porque só recibo o nome de internacionalización. E a todo mundo nos parece moi ben, e particularmente a todo mundo que estamos aquí, que procedemos a maior parte de nós do ámbito académico, non entendemos a nosa carreira laboral sin emigrar, polo menos na época pre e postdoutoral. Non? Polo tanto, esta valoración social que adquire a mobilidade ou a migración previa a unha migración de carácter un pouco máis consolidado ou definitivo, fai que moi boa parte, non, desta xente conte con experiencia previa sólida de mobilidade, que conte con coñecemento de idiomas, aínda que non necesariamente do idioma do país de destino, pero sí de inglés e se cadra de algún outro idioma, non? E ademais que conten con lazos, ás veces afectivos directos, con parella ou senón con amizades nos propios países de destino ou en outros países, o cal tamén fai decantar a idea de sair e de escoller un ou outro país. Isto creo que tamén nos remite un pouco a necesidade de tamén complexizar como abordamos a migración cualificada. Eu creo que é algo no que os estudos migratorios levan traballando xa varios anos, non? En fuxir do enfoque diádico do brain drain, brain gain, non, da fuga de cerebros ou da ganancia de cerebros. Sabedes que hai tendencias que van ou que se están camiñando cara a enfoques que se chaman da circulación de cerebros. A min ambos me parecen un pouco problemáticos, honestamente. O enfoque do brain gain, brain drain, ou da fuga, ganancia de cerebros, efectivamente ten como unha perspectiva un pouco extractivista detrás, non? E que se cadra non explica o que está a acontecer, non, realmente, non, con esas persoas, por certo, persoas con cerebros, non cerebros que andan movéndose sós por aí. A min é algo que me pon un pouco nerviosa, pero eso é outra cousa, non, o de andar separando pedazos do corpo, non, para falar das migracións, pero en calquera caso, esas persoas con cerebros probablemente non son extraídas á forza dun país e insertas noutro, non desa maneira tan dramática que ese discurso pretende trasladar, pero por outra banda, os enfoques de circulación de cerebros, que sí que encaixan máis, non, con unha ordenación das políticas que, por unha parte, invisten en migración, internacionalización, pero invisten en retorno como atracción do talento fugado. Non, entón parece que están un pouco máis en esa órbita de que os cerebros e as persoas que os posúen circulan e que, polo tanto, non temos que ter este enfoque tan dramatista, non tan dramático, non de que se nos marcha a xeración mellor formada. Tamén son problemáticos, e supoño que igual no debate temos ocasión, non, de discutir os enfoques de circulación de cerebro que, en certo modo, opacan as diferencias e as xerarquías espaciais que existen nuns países e noutros da Unión Europea. Non? Eso tamén é unha cuestión que hai que poñer de relevo. Polo tanto, eu penso que é algo que require aínda máis complexización, non, por parte das nosas análises. En calquera caso, e retomando tamén, non, que comentaba Susana onte e o que ten abordado ela nos seus traballos, non, as decisións ten algo máis que ver coa precariedade e a súa vivencia e a falta de expectativas, ese no future, non? E mesmo esa articulación, no caso daqueles discursos máis politizados, non, dun exit and voice, non? O galego non protesta, emigra. Bueno, pois aquí hai galegos e galegas que emigran protestando e que convirten a súa emigración nun acto de protesta. Non, aqueles máis politizados, obviamente, non todo o mundo fai da súa emigración un acto de protesta, pero sí que hai moitos que fan da súa emigración un acto de protesta. Non? Existe, pues, efectivamente, toda unha narrativa en torno a frustración e un certo estancamento, incluso narrativas en torno a un certo aborrecimento, non, de estar no país, non, en certo modo. Non me vou a deter un pouco nos extractos, porque supoño que non iremos moi ben de tempo, pero en calquera caso vou ir pasando, tédelos aí por se os queredes ler, non, algún extracto de alguna entrevista que permite contextualizar. Outros factores que tamén xurden e que en ocasión son considerados determinantes e en parte vinculados a esa idea do detachment do que falaba onte Susan, non, de distanciarse de un discurso
que os faga ver como os emigrantes pobres, non? E que, polo tanto, que parece que hai unha certa idea de distanciarse daqueles discursos que os convirten nun alvo fácil da discriminación no país de destino. E aquí xurden elementos como atractivo de certas cidades globais, aquí o caso de Berlín é clarísimo, onde me encanta a música tecno, onde iba e a música electrónica, onde ia vir se que non fose Berlín, non? E por detrás ten toda unha historia, digamos, persoal, esta persoa, non? De, bueno, pues de encadenar traballos precarios aquí, de non conseguir, non? En fin, que obviamente hai todo un conxunto de vivencias que entendo que tamén poden estar detrás desa motivación, pero cando se pregunta directamente es Berlín é xenial, non é a cuna da música electrónica, non teño outro sitio máis que tal, non? E tamén esta cuestión de a impulsividade, da aventura, non de sair dun certo tedio, dunha especie de marasmo que consideran que a sociedade ou o país que deixan atrás, non? Ben, en canto a inserción laboral en destino, por centrarme iso só en dous elementos de maneira comparada, aquí unha cuestión tamén moi interesante da que a emigración galega fai máis uso da que procede a outros territorios do Estado é a cuestión do tecido do empresariado étnico de vagas migratorias previas, non? Isto é algo que xa teño comentado en outros traballos, principalmente non a restauración, o mesmo pequeno comercio étnico, galego e español en xeral, non? Que actúa en moitas ocasións como porta de entrada para un primeiro contacto co mundo laboral. É dicir, hai persoas que máis cualificadas ou menos cualificadas saen de aquí e o primeiro emprego que conseguen, mesmas veces antes de sair, é pois, nun restaurante galego, nun restaurante español ou nun pequeno comercio. É dicir, hai ese sector que é un sector refuxo, porta de entrada que no que hai unha especie de mediación cultural e lingüística dos e das compatriotas que axuda a entender como funciona o mercado laboral en destino e facilita nun momento en que ainda non se coñece ben o idioma, non? E que, polo tanto, exerce ese papel un pouco de bisagra, non, na primeira inserción laboral. Ademais, permite a certos negocios que estaban en algunha ocasión en franca decadencia, permite revivir ese carácter étnico porque o reforza con savia nova en ese sentido, non? En ocasión eran negocios que viñan vivindo un certo proceso de hibridización cultural. Hai algúns restaurantes, particularmente en Alemaña, teño visto que xa estaban, digamos, cunha xerencia compartida entre emigrantes da vella ola, da vella vaga, emigrantes españoles e portugueses, non? Pois por falta tamén de recambio e porque xa trabaran moita relación tamén coa comunidade portuguesa, pero que chega a nova vaga migratoria e reforzan, digamos, unha certa españolidade favorecida porque lles chegan traballadores e traballadores novos para a hostelería, non? Ou seja, que ese proceso de hibridización, non, con certas comunidades consideradas culturalmente próximas, en ocasións tamén se ve interrompido, non, por esta nova vaga que chama esas portas, non, que inicialmente tamén considera como máis amigables ou máis acolledoras, non? O resurdir da figura da au pair que están comenzando a ser analizado, especialmente para a migración das mulleres, das rapazas máis novas, é algo realmente interesante, non? Porque fai inserir de novo a migración galega nos circuitos da solución, digamos, á crise global de cuidados a internacional ou de maneira global, non? Sabedes que existen actualmente pues, gran cantidad de traballos que falan de que estamos resolvendo os nosos problemas de cuidados mediante o recurso a cadeas globais de cuidados ou mediante o recurso, non, a traballadores e traballadoras migrantes. De novo, as galegas e as españolas, en xeral, están recurrindo, non, a este tipo de figuras de au pair para emigrar, que obviamente facilitan a emigración, porque evitan ter que buscar aloxamento, que é unha das cuestións máis complicadas cando se emigra a certos países, e proporcionan un certo acollemento familiar, non, un certo certa sensación de sitio seguro, non, donde ten un punto de arranque. Ademais, outro elemento de inserción laboral fundamental que eu creo que tamén se está poñendo o eixo, especialmente na cuestión da profesión, da ocupación da enfermeiría, é que hai certas ocupacións que teñen un mercado laboral global. Que non se asume que unha persoa necesariamente cando se titula de fisioterapia vai acabar traballando na clínica que está dúas rúas máis para baixo da súa casa. Que o máis probable é que se asuma que xa teña que ter unha certa experiencia internacional previamente a decidir pues, establecerse, abrir a súa propia consulta clínica ou o que sexa. Non? Hai ocupacións nas que estes mercados xa teñen como seus propios recursos de búsqueda de emprego profundamente transnacionalizados, grupos de WhatsApp que funcionan como redes para transmitirse esa información e que xa están completamente globalizados, entre elas certas enxeñerías, obviamente, a enfermería é obvio, non? E a fisioterapia, non? O caso das e dos fisioterapeutas en Francia é particularmente
representativo a este respecto, non? Obviamente os circuitos que eu penso que moitas das persoas que estamos aquí non coñecemos, os propios do ámbito científico e académico, as persoas que queren emigrar dentro do ámbito científico probablemente non van primeiro a galegos en Berlín, se moven cos seus contactos de onde fixen xa unha estadía de investigación. Polo tanto, aí xa hai unha consolidación, non, da dimensión ou proxección transnacional de emigración que facilita esas canles. E despois, o persoal realmente expatriado, e expatriado me refiro a aqueles que e aquelas que efectivamente non van traballar a sedes españolas, non, de empresas que están pois, en Francia ou que están en Alemania, e que é unha componente efectivamente pequena, pero que está aí e que ten certa singularidade, porque en ocasións exerce como faro frente ao cal o resto das componentes migratorias se xerarquiza. É dicir, quen ten millores condicións dentro da comunidade galega e española diaspórica asentada? Pois as ocupacións, digamos, de prestixo, ou si as científicos, ou si as enxeñeiros e o persoal expatriado, que en ocasión soe ter condicións moi ventaxosas de damos un curso de idiomas, buscamos o traballo, buscamos o aloxamento, que teñen xa unha certa garantía de inserción laboral, que quen vai un pouco a ver si petan a porta dun restaurante español e lle ofrece un contrato, non ten. E, polo tanto, isto establece unha certa xerarquización. E por iso, cando lle preguntas, tú te consideras emigrante? Bueno, yo es que soy expatriado. Soy expatriado que trabajo aquí en el restaurante. Vamos a ver, non? É dicir, unha intención de asimilarse a categoría superior dentro da comunidade hispórica, que en este caso é o persoal expatriado. Bueno, por ir avanzando un pouco máis, entre aqueles elementos que a noso xuizo e a xuizo das persoas entrevistadas, non, e dese discurso que extraemos, están condicionando a inserción laboral, obviamente o coñecemento de idioma, particularmente no caso do alemán, non, que é aquel que está ofrecendo máis dificultades a nosa colectividade galega, as vivencias de discriminación no emprego, e aquí é moi curioso, hai sectores de emprego que, entre moitas aspas, porque esta non é a palabra que me gustaría empregar, pero que están moi internacionalizados, que son moi cosmopolitas, que xa teñen a moita man de obra de distintos sitios, non? Son sectores que, en certo modo, son ben valorados pola comunidade galega porque teñen un pouco a impresión de que esa percepción, non, de desnivel coa comunidade nativa, vai a ser menor. Pero non sempre se pode traballar nun sector que está internacionalizado ou que, entre moitas aspas, cosmopolita. Ás veces traballas nun sector onde tieres o galego e a galega e están o alemán, o francés ou o inglés que están por riba de ti, non? E entón aquí ese tipo de vivencias de discriminación se expresan dunha maneira máis rotunda. Despois, e en certo modo vinculando isto co debate sobre a cuestión da cualificación, da alta cualificación e de todo iso, penso que temos que meternos na cuestión de ata que punto toda cualificación é transferible. É dicir, eu entrevistei a unha doutora en historia, por certo, en Bordeaux, que estaba traballando limpando hoteis. Pois porque é doutora en historia. Tamén entrevistei a un enxeñeiro aeronáutico en Hamburgo que estaba cobrando 3 veces camín. Non todas as cualificacións van a ser transferibles. E unha doutora en historia galega, que igual non sabe moito francés e que acaba de chegar, a maneira que ten de transferir as súas cualificacións é limpando un hotel. Polo tanto, é un traballo non cualificado. É dicir, todos estes discursos da xeración, da migración cualificada e tal, tamén temos que complexizalos, porque hai xente e hai migrantes que non chegan tamén a pasar de aí porque as súas cualificacións dificilmente van a ser transferibles nos países de destino. E, en fin, non pasa nada. En fin, temos que simplemente poñer esta cuestión un pouco en contexto, non? E despois, que era algo que tamén comentaba Susan onte, non, a cuestión da valoración do emprego máis alá do emprego en sí ou do salario en sí, non, a cuestión da avaliación das condicións laborais e sobre todo da posibilidade de equilibrar, non, emprego e familia ou do que serían as condicións de conciliación. Non só entre as mulleres, Ollo, tamén entre os homes hai discursos que valoran sair do emprego a X hora e non ter que botar máis horas e ter ese tempo pois a disposición pois para a familia ou para tempo libre, non? Ese discurso, efectivamente un discurso que Belén exemplificaba moi ben onte na súa pregunta, non, de en Europa pois se respetan os dereitos laborais, non? É dicir, ese non somos e logo está Europa, non, que é os países os que emigramos. Vale. Tamén é certo que en paralelo con ese discurso hai tamén, sobre todo na medida en que xa se vai tendo un certo pouso de anos e de asentamento desta nova vaga de migración, certas experiencias de explotación e abuso que van rompendo un pouco esa imaxe idealizada
non? De moi boas condicións laborais, moi bon respeito polos dereitos laborais ou unha mellor conciliación, non, das distintas esferas da vida, non? E sí que xa hai moitos relatos que inciden, non, en situacións vividas de directa explotación e abuso laboral, non? Como esta rapaza que, por certo, estaba agardando a retornar ao país a que se resolvera o xuizo pendente contra o seu xefe, que a tiña encadenando mini jobs dunha maneira completamente irregular sin cubrir as súas vacacións e as súas baixas. Bueno, por ir concluindo, eu penso que dos elementos que temos que rescatar, non, para proxectar unha imaxe, non, da nova vaga de migración galega, en primeiro lugar a súa diversidade e heteroxeneidade, decir, en certo modo limar esta idea da autoctonía, claro que hai entre as saídas, pero hai moitas máis compoñentes, non? E se nos centramos exclusivamente na autóctona, efectivamente, claro que se caracteriza para a súa elevada cualificación, aínda que non teño os datos que Xorxe nos presentaba onde, eu teño a impresión de que a autoselección desde orixe non é particularmente máis cualificada do que o resto. É dicir, temos uns niveis nas últimas xeracións, nas xeracións máis novas, de poboación con estudios universitarios tan elevados que claro que van a sair cualificados e cualificadas. É que o raro que saia unha persoa con estudios primarios de 20 anos, porque que casi non hai na poboación. Entón vai a ser extremadamente inusual, non? A súa xuventude relativa, é dicir, estamos en un momento en que os límites da xuventude son realmente, verdadeiramente borrosos, e a min me siguen chamando nova en según que ámbitos, e ás veces para ben e ás veces perxudícame que me chamen nova, pero efectivamente, porque ás veces son demasiado nova para, non? Entón, efectivamente, como os límites da xuventude son borrosos, pois claro que marchan xeracións novas, pero en termos relativos son menos novos que na vaga migratoria dos anos 60, polo tanto son máis maiores, probablemente con proxectos familiares aínda menos asentados, porque desenvolvemos proxectos familiares máis tarde, ás veces aproveitamos a emigración como unha maneira de emanciparnos a internacional, de sair da casa dos pais por primeira vez, pero sair moi lonxe da casa dos pais, vale? Estas tomas de decisión vinculadas á precariedade, á frustración, esa falta de expectativa, o papel da villa diáspora, non, como acolledora laboral, ás veces tamén, con situación de explotación e abuso, resurgir da figura da au pair, e a elevada valoración, non, esta elevada valoración das condicións laborais, pero con procesos en que esa idealización se quebra, e procesos que son realmente vividos dunha maneira bastante traumática, por certo, e de decir, non, nos que a idealización se quebra. Pero, bueno, estas son un pouco as ideas que queríamos trasladarvos, tamén, bueno, coa idea de que suscitaran algo de debate, agardo que non me pasara de tempo, non sei, pero está ben. Moi ben, sí, xa se rematei, entón. Moitísimas grazas.